90 minutos tamén para o Deportivo B, pero seguro que vai sufrir moitísimo o filial fabrilista no partido de volta ante el Palo. Esta tarde, en Riazor, o encontro comezou dun xeito fulgurante. O equipo fabrilista gañaba por 2-0 no minuto 7 deste primeiro tempo. Defensa moi adiantada dos andaluces, que aproveitou moi ben o Fabril para marcar. Con Luis como protagonista, autor dun hat-trick neste primeiro tanto, moi ben asistido por Lemos. Posteriormente, erro do conxunto andaluz no medio do campo, novo pase en profundidade. Prácticamente foi así a meirande parte do primeiro tempo. Estas dúas xogadas en só 7 minutos. Boa presencia de aficionados en Riazor, 7.000 aproximadamente, incluso algún máis, para ver este partido, no que o El Palo conseguiría recurtar as diferenzas no minuto 9 despois dese remate desde o Curruncho. E acción chave do partido, o colexiado castelán leonés Manso García non indica ese claro penalti que significaría ademais a expulsión do guardameta do conxunto visitante. Polo contrario, mosoulle cartón amarelo a Luis, e ollo, porque de non mediar recurso, Luis non vai poder xogar o partido de volta ante un equipo que conseguiu empatar no minuto 38 con ese gol de Antonio Muñoz. Máis do mesmo para o Deportivo B, pase en profundidade para Luis e terceiro tanto na súa conta particular e tamén na do equipo deportivista. Con ese marcador de 3-2, chegaba a encontrar o descanso no segundo tempo, e logo da expulsión do visitante Durán, facía así de ben Lemos o 4-2, que sería definitivo. Pero ollo, o que lle pode agardar o conxunto fabrilista, porque o que quedou de partido foi liortas, tánganas, moitos malos modos, sobre todo por parte duns xogadores visitantes moi veteranos, que pararon o partido e que despois, cando este rematou, mesmo protagonizaron imaxes moi desagradables cos xogadores fabrilistas e tamén co público, cando algún deles se retiraba cara aos vestiarios. Non é de estranar, así pois, o enfado do adestrador do Fabril, Xosé Luís de Besa.